a bondade é unha forma elevada de amor. Para min a bondade é ese xeito de estar no mundo desde os afectos. Sí? A min pareceme moi revolucionario, eu sempre falo que esta sociedade que é moi cruel, as persoas somos cruéis unhas para as outras, non? Daquela, a bondade é revolucionaria. Non é unha debilidade, porque é que sempre é como de boa es tonta, todos estes discursos. Eu creo que a bondade é unha posición, un posicionamento ético e político. Sí. Se é unha forma elevada de amor, a bondade non trata de agradar, trata de coidar. É moi revolucionario porque no mundo ti, cando te sitúas con ese propósito de ser xa non boa, senón bondadosa, exercer de boa, ter o título, a máis exercer. Pois ti coidas, pero a xente moitas veces vai entender que buscas validación. E ti debes soster a túa bondade e defendela, e cando se aproveiten dela e todo se quede na validación, defender que ti és bondadosa, que non buscabas validación, e nin buscabas nin sequera algo a cambio, porque se é unha forma elevada de amor, e o amor sempre é incondicional, non? Cando ti pos a bondade no centro, valoras as outras persoas só por existir. E despois mil matices. Podemos encontrar mil cousas. Pero ti tes unha ética na que entendes que a persoa existe e iso xa lle dá un valor. E aí xa hai unha dignidade. E ti, cando te vinculas, sí? En todas as túas amizades e todo iso, xamais vas transgredir esa dignidade, senón que a vas coidar. Non hai nada máis humano que a coidar do resto de seres humanos, coidar dos animais, coidar dos planetas, é humano. Coidar é humano. Coidar é amar. Amar é humano, é o que nos permite socializar e vincularnos e ser tribo. Que ten a bondade nun mundo onde se deformou tanto, non? A humanidade está deforme. É incómoda. As persoas incomódas a túa bondade. E isto convirte a bondade nunha criba social. E isto fai da bondade ese núcleo onde se sostén a túa identidade. A bondade pode ser, nun momento dado, un cambio de paradigma. E isto require unha autoanálise fonda, unha comprensión social, require madurez, non? Exercela dunha forma consciente. Xa non aquela bondade que está no ser humano, non? Que é inocente e inxenua moitas veces, senón unha bondade madura. Ao ser unha criba, vai facer que permanezan alrededor de ti persoas que están en liña cos teus valores, sí? Que están moi conectadas co seu humano, entenden que eses coidados son o máis importante. E aquí produces esa, que non é maxia ningunha, que é a humanidade, onde vas, pase o que pase, sempre quedas con esa rede, non? De afectos, de xente que está
no mundo desde os afectos, dende o amor. Alonxa as persoas que ven na túa bondade case un ataque a esa identidade superficial que se montaron para seguir os mandados sociais, ¿sí? Para colocarse en roles que son inventados, non? Pola sociedade. A bondade, a túa bondade, apunta co dedo ao cinismo. Da bondade ti coidas. O amor é dar, é coidar, é dar tudo iso. Quen dá ten na súa man retirar. Sí? A bondade é moi poderosa. Porque o amor é moi poderoso. Porque situarte no mundo desde os afectos faite unha persoa poderosa. A bondade non te fai un ser endeble. Diría Sartre, que falei aí nun vídeo del, a verdade dunha persoa son os seus actos. Se a bondade se exerce, exércese con actos. Actos de coidado, de servizo aos demais. E convirtes a bondade na túa verdade, no que ti és. Ti és os teus actos. Isto é, por iso é revolucionario. É unha desobediencia. Se aquela persoa cínica que se sinte confrontada cando ve a túa bondade é os seus actos e está obedecendo aos mandados sociais para manterse aí nese individualismo, nesa superficialidade, nesa interpretación dun papel, pois a túa bondade é unha desobediencia. Por iso a bondade é... Por iso é un posicionamento político. Ético, por suposto. Esa bondade madura é non permitir que a crueldade das outras persoas te convirtan nunha delas. Na sociedade da validación, seguir os mandados é convertirte nunha delas. Cando che din, co tempo vaste malear. O que están tentando é que ti non sexas esa persoa bondadosa, que ti te unas a unha sociedade onde a ética morreu, os valores son cambiantes, podemos sustituílos. Hoxe están contigo e parece que están moi en liña co teu discurso. E mañá, pelos con outras persoas, e se preguntas, diránche, pois sí, que está en liña con nós. Eu pensaba hoxe, non? En todo este pensamento sobre a bondade, pensaba, fixen eu máis mal, aí fora, coa miña bondade, coa máis da xente que a súa toxicidade, que é esa desgana, non? Que diría Sartre tamén. Non son boas nin malas. Simplemente obedecen e fan parte desa toxicidade. Que toxicidade é unha forma que a mí non me gusta porque se abusa dela, pero que define moi ben unha sociedade que é tóxica, que nos intoxica. Intoxícanos da nosa propia química cando se fala do cortisol polo estrés, esa escravitude no traballo, e de todas nestes vínculos tan inconsistentes, estas amizades que son e non son, e intoxicámonos, e por iso somos persoas adictas. Daquela, a bondade protéxete diso.
e cando te queren levar a ese terreno, ti tens que reivindicar a túa bondade, e cando che fan mal, e se aproveitan da túa bondade, porque isto sí que é certo. Moitas veces dirán, é que de boa és tonta. Non é que de boa sexas tonta, pero hai unha verdade, é que a xente vais a aproveitar da túa bondade, que a exerces con coidados. Van a aproveitar eses coidados e non van responsabilizarse diso. O que tens que facer, eu digo así, é defender que ti si eras auténtica, que a túa bondade era real e non buscaba nada, buscaba só estar en liña consigo mesma, con ese teu núcleo sobre o que se construe todo. Na base está a bondade, os afectos, e logo hai capas de identidade que chegan ata o máis superficial, non? Como vistes, a que mundos pertences, pero a onde ti vas, todo iso está sostido nesa forma elevada de amor, de afecto, que é a bondade. É moi bonito. E eu teño 47 anos. Aínda me siguen dicindo que algún día me vou malear. E falaba hai pouco cun amigo. A min, a vida e o paso do tempo non me maleou, fíxome mellor. As hostias que levei fixéronme mellor. As feridas que están en min, que se infrinxiron moitas veces por esa bondade que eu teño, antes ao mellor desa forma máis inxenua e cada vez dunha forma máis madura, esas feridas definiron cada vez máis que eu era a que estaba ben, que o correcto era o que eu facía, que era humano, que era coidar. Dicía Carl Jung que a ferida é o lugar polo que entra a luz, para que ti ilumines as túas sombras, daquela facer desas feridas un faro que seguir, e ese faro eres ti mesma, ubicada no mundo desde o afecto, desde o amor, desde a bondade. E ese é o maior faro, ti mesma, esa luz que sempre vas seguir, que és ti mesma, e non exclúe as outras persoas, non? Metafóricamente, non? Iluminaría tamén as persoas que se deixan iluminar por ti. Isto nas filosofías orientais descríbese moi ben, non? Cando se fala desa iluminación, pois ten que ver xusto coa bondade, coa madurez, coa comprensión do humano, e ti podes iluminar as outras persoas. Isto que se usa no yoga, o namasté, non? Que é un saúdo que se usa nas aulas, pero é individual, por iso remata en té. Namasté é un pouco a miña alma ve a luz da túa, e a miña alma quer iluminar a túa. A ver, non é que saiba moito disto, pero vai por aí, non? A miña alma ilumina a túa e ve a luz da túa. Se non o deixamos no superficial, todas as culturas orientais tamén nos deron unha sabedoría que é moi agradable de ler, non?
teñen unha forma moi bonita, pero que ao final é todo isto que tamén encontramos en todas as filosofías. Por qué? Porque é humano. É humano. A bondade é humana. Coidar das outras persoas é humano. Penso que a bondade é a cousa máis importante que temos que facer no mundo. É ser boas. E isto non nos convirte en parvas. Isto convírtenos en auténticas revolucionarias. Fainos libres. Porque é unha desobediencia. E o camiño cara á liberdade faise desobedecendo.